España tenta impulsar o coche eléctrico nun momento no que a Unión Europea xa está aberta a seguir matriculando vehículos de motor tradicional máis aló do ano 2030. Así que neste contexto cambiante, os galegos apostamos nas nosas compras polos modelos híbridos. Mariola. Si os compradores teñeno claro, os híbridos e a modalidade de híbrido enchufable son os modelos que encabezan a escala de coches máis vendidos. Con todo, a electrificación vai gañando terreo, no que vai de ano duplicáronse as vendas deste tipo de vehículos. Dende o sector din con todo que o proceso vai lento e que a decisión da Unión Europea de prolongar máis alá de 2035 a fin dos motores de combustión non ven máis que engadir incerteza ao mercado. Un mercado clave para a economía que abre unha chea de interrogantes para os compradores. Quero comprar un coche, pero é que estou mirando que ainda non teño moi decidido, iso é o problema. Modelos eléctricos, híbridos e mesmo motores de combustión que aínda se venden. Hai certidumbre aínda do que vai ocurrir, que o que está pasando é que a xente o que fai é estirar máis o seu coche. Por eso ahora o parque móvil creo que está nos 14 anos. Pero os que dan o paso e se lanzan a mercar coche, a opción é clara. Agora mesmo o que máis se vende son os híbridos convencionales, non? Digamos o produto estrela que temos agora mesmo nos concesionarios, o que acumula máis demanda por parte dos consumidores. Son os máis vendidos, pero os eléctricos van gañando terreo. As vendas no que vai de ano aumentan máis dun 100%. Isto vai a electrificación, que vai máis lento do que sería necesario, efectivamente. Aí van a depender tamén as axudas dos MOVES, as axudas na electrificación e a posibilidade tamén de electrificar para que os coches se poidan cargar en tempo e hora. E pensan que a posibilidade de alongar a vida útil dos motores de combustión que estuda a Unión Europea é transitoria. O futuro dende o sector non será único. Apostan porque haberá distintos modelos de mobilidade.